Grazas, presidenta. Eu estou convencida que se alguén se dedicara a facer buratos na Catedral de Compostela ou a tirar parte da muralla de Lugo, todos estaríamos alarmados dicindo menudas bestias, igual que estamos mirando ahora coa destrucción de obras patrimonio da humanidade por parte de los insurgentes do Estado Islámico. Sin embargo, cando alguén ataca un patrimonio da humanidade, un patrimonio inmaterial como un idioma que pertence a unha comunidade pequena como a nosa, en vez de estar alarmado o goberno e de decir que barbaridade hai que protexer este ben cultural do noso país, non. O goberno galego di, va, dá igual, está en igualdade coas outras moitas linguas do mundo, non pasa nada. Pero, sin embargo, o idioma galego chegou aquí por transmisión oral. Os idiomas se manteñen porque as persoas os falan, os usan na súa vida diaria. Se iso deixa de suceder, o idioma morre por moito que se utilice en estudios literarios ou en outro tipo ou a nivel político, que realmente é no que se está reducindo o noso idioma. E é certo que esta perda de idiomas dende o ano 2001, onde a maioría do povo galego considerábase galego falante e ter como primeira lingua o galego ata o día de hoxe, onde a nosa mocedade e os nosos nenos xa non falan galego nin entre sí, nin coas súas familias, debería de darnos a voz de alarma. Darnos a voz de alarma porque ademais vivimos nun mundo onde todas as mensaxes ou prácticamente todas as mensaxes chegan en castelán. Salvo a Radio Televisión Galega, todos os medios de comunicación en Galiza informan en castelán. A prensa escrita de maior tirada é en castelán. Todas as películas que se ven na televisión son en castelán, porque ademais, por desgracia, a televisión galega non inviste en programas de calidade nin en películas de calidade. Todos os xogos e os videoxogos que chegan á mocedade, os nenos e as nenas, son en castelán. É imposible conseguir un en galego, como é dificilísimo conseguir literatura infantil e xuvenil en galego. E iso alonxe a nosa mocedade e os nosos nenos e nenas do galego. E lles dá idea, como decía o voceiro socialista, que as cousas importantes se tratan en castelán. Polo tanto, é unha discriminación negativa que está facendo o goberno galego en relación a nosa lingua e o que hai que facer unha discriminación positiva. Temos que ter en conta precisamente que é unha lingua que se fala en Galiza, que nos hermana, ademais, con Portugal e cos países lusófonos, o cal é moi importante e a Xunta nunca lle deu valor a ese potencial da nosa lingua no estranxeiro para relacionarnos co exterior. Pero tamén hai que darlle importancia ao uso da nosa lingua dentro do noso propio país. É imposible, ou prácticamente imposible no noso país, asistir a un suizo e que o suiz te trate e te conteste en galego. Incluso hai algún empresario galego que pide un traductor para traducir do galego español. Eso é desprezo pola lingua, é un desprezo que está sustentado polas propias políticas da Xunta de Galiza. Pero tamén, como nos ocurre cando accedemos á banca, é imposible acceder á banca e que te falen en galego. Ou cando accedemos á sanidade, é dificilísimo topar na sanidade, nos hospitais, en atención primaria, o personal que te atenda en galego. O mesmo ocurre no ensino. Polo tanto, incluso no ensino, onde a Xunta está protexendo aqueles centros que incumplen a normativa sobre a nosa lingua. Polo tanto, hai moito traballo que facer. Deberíamos de aproveitar
como decía o voceiro socialista, o plan xeral de normalización lingüística aprobado por unanimidade, partir del e empezar a racionar antes de que a nosa lingua desaparezca do noso país, cando desaparezcan as persoas maiores que agora o falan. É un risco real, é un risco moi grave, e o que espero é que o Partido Popular teña o sentido común e o sentido e a responsabilidade de Estado de votar a favor desta moción. Nada máis, moitas gracias. Grupo Parlamentario de Alto.